Estivemos aquí convocados un poquinho por motivo do tema da radio pública, de como se están utilizando os fondos e como se fan os programas para os contidos que vamos a escoitar os galegos. É un poquinho para reclamar, neste caso, e para ver se nos activamos e poñemos en marcha a nosa sociedade. E estamos aquí para sumar esforzos para que non haxa ningún paso atrás na difusión da lingua galega na cultura galega. Estamos obrigados a reasir porque acabamos de ser borrados dun plumazo. Todos os que somos amantes da música en galego acabamos de ser borrados ni siquiera por decreto, por unha decisión unipersoal. Acaban de incumplirse a lei gravemente e acabamos de desaparecer dos medios públicos deste país. Viñen a asamblea esta, pois un pouco chamado, polo chamamento este que houbo de cara aos músicos ou a industria da música un pouquiño, a ver que é o que pasa ahora un pouco co goberno, se vai seguir apoiando a música en galego, a música galega, tampouco solamente en galego. A ver un pouco que pasa, estamos nos juntando, acabamos de sair da primeira asamblea e, bueno, as percepcións son positivas. E estou aquí máis por ouvinte de música que por outra cousa. Eu creo que para normalizar un país o primeiro é ter música na lingua propia, é ter todo na lingua propia, pero para min, polo que máis me toca, música. Estou aquí porque se dá unha situación complicada para os que facemos música en galego e que estamos totalmente excluídos da programación bueno, totalmente ou casi totalmente, porque había un programa que diariamente estaba promocionando a música feita en galego, grupos que estaban comezando e grupos máis consolidados e que estaba creando un movimento moi interesante e que creemos que é totalmente necesario nunha radio pública, non? Entonces, por eso estou aquí, para reivindicar que eso sexa así, que siga sendo así. Vimos o saque para, bueno, pola preocupación, non, de como está sendo censurada desde o goberno do Partido Popular a nosa cultura, non? Que xa comezou forte, pois votando a Xurxo Souto da radio. Veño como música, veño como colectivo e veño como no ensino. E como no ensino seguramente que ninguén fala, vou a falar eu. No ensino temos que, na materia curricular, estudian a radio, o fomento da radio, teñen que saber música galega en galego. Entón me parece unha contradición moi grande da administración que nos manden, pois eso, que teñan unha materia curricular que despois, que teñamos que fomentar cosas que despois eles queren extinguir. E preocúpame. Viñen a testar un pouco, pois cal é a situación un pouco organizativa que se pode dar reactivamente ás accións que se fixeron pois en contra do que entendemos que é cultura galega. Ben sexa estrictamente musical, porque un pouco o que máis penso que máis nos reuniu, pero sen que iso sexa excluinte ao resto de facianas da cultura, non? Intentando sempre dar simplemente un pulo organizativo. Veñemos aquí un pouco pola defensa do galego na radio pública, que me parece imperdoable que se quite, que quiten a Xurxo Souto e o programa en galego, que non son moitas oportunidades a moitos grupos e eso. E creo que a música en Galiza e como medio necesita ir para adiante, necesitamos chegar ao público, necesitamos que todo deixe de depender de 4 caciquismos e tirar millas, e por eso nos estamos reunindo e queremos que todo tipo de xente de todos os estilos ou maneiras de vivir que se una a nós. Eu creo que é moi importante que cada quen xuzgue si a partir de ahora vaise cumplir o artículo que está na lei, que nos di que a radio pública ten que defender a nosa cultura, nada máis. No meu espacio.